O ciclo de concertos con voz de muller 8M resultó un éxito nesta primeira edición organizada pola Deputación de Lugo. A institución provincial achegou a veciñanza música en feminino por mor do Día Internacional da Muller que se celebra cada 8 de marzo. Laura Lamontañe e Pico Amperio abriron o venres en Vilalba a serie de actuacións que continuou Uxía, unha das grandes e principais embaixadoras da música galega, o sábado na Fonsagrada, cun repertorio froito dos seus máis de 30 anos de carreira artística. O mesmo día, De Vacas presentaba o seu espectáculo fresco e reivindicativo en Taboada. Faia Díaz, Inés Salvado e Paula Romero triunfaron coa súa coidada e atractiva posta en escena. Abela Sainas poñía o peche este domingo en Barreiros, o ciclo que tenta sensibilizar, romper estereotipos e favorecer a visualización e o empoderamento das mulleres a través da música de mulleres con voz propia.